A morte do rapaz de 18 anos que foi rescatado o martes do Río dos Gafos en Pontevedra foi accidental. Así o confirman as investigacións da Policía Nacional despois de ter acceso ás cámaras de videovigilancia da contorna. En canto a causa do falecemento, a autopsia apunta que foi por afogamento. Que tal, saúdos? Unha parella de Ribeira denuncia un intento frustrado de agresión sexual nun garaxe subterráneo. A parella accedeu á planta -3 a retirar o seu vehículo e foi entón cando escoitaron os berros de auxilio da muller. Ao acudir na súa axuda, observaron como un home tentaba introducila á forza nun rocho. Xunta e Concello de Pontevedra defenden o Pía de San Amaro ante as protestas dos veciños que se verán afectados polas expropiacións. Ambas institucións aseguran que se trata dun proxecto bo para a cidade e que se estudará cada caso de xeito individualizado. O Concello de Ribeira inicia os trámites para a municipalización da Rúa do Porto en Aguiño. O obxectivo é proceder ao asfaltado e instalación de canalizacións nesta vía que dá acceso a numerosas vivendas e almacéns. Ribadumia prepárase para a 53 festa do Tinto do Salnés. A cita será do 4 ao 7 de xuño cunha gran programación paralela con multitude de propostas musicais. A destacar a visita dos festicultores, un concerto de Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia ou algunhas das principais orquestras do país. Os vindeiros días 8 e 9 de maio recolleránse os viños que se presentarán a concurso. E 23ª edición da Gala Anual da Fundación Galega contra o Narcotráfico, unha iniciativa que recoñece o labor de persoas e entidades contra esta lacra. A cita vai ser o vindeiro venres nun acto no que tamén se entregarán os premios do segundo certame de relatos xuvenís Contos do Camiño. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. E arrancamos cos últimos datos da morte dun rapaz de 18 anos en Pontevedra. A morte do rapaz de 18 anos que foi rescatado o martes do Río dos Gafos en Pontevedra foi accidental. Así o confirman as investigacións da Policía Nacional despois de ter acceso ás cámaras de videovigilancia da contorna. En canto a causa do falecemento, a autopsia apunta que foi por afogamento. A Policía Nacional desbota as diferentes versións que rodearon o falecemento do rapaz de 18 anos que a última hora da tarde do pasado martes foi rescatado do Río Gafos á altura da ponte da Rúa Rosalía de Castro. A investigación aclara que se trata dunha morte accidental. Sí, bueno, efectivamente a autopsia ven de finalizarse esta mesma mañá e o que se sabe é que, revisando as cámaras de videovigilancia, que é unha morte accidental, é dicir, que el ou ben cae ou ben se precipita ao río e, polo tanto, pois a partir de aí ou ben as contusións da propia caída e o afogamento pois é o que conduce ao falecemento. Tras caer da ponte dun 6 metros de altura, o rapaz foi rescatado polos servizos de emerxencia aínda con vida do leito do río, pero en estado moi grave. Finalmente faleceu cando era atendido no Hospital Montecelo. O rapaz é sacado con vida e trasladado ao Hospital de Montecelo e falece recién entrado no hospital. Non son capaces de recuperalo. O tráxico suceso tivo un gran impacto entre a veciñanza e deu lugar a numerosas teorías que foron descartadas pola investigación da Policía Nacional. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. E o subdelegado do Goberno en Pontevedra tamén se referiu ao falecemento da muller que o martes foi localizada ferida de gravidade na Rúa Areal de Portonovo. Abel Losada confirmou que se tratou dun suicidio.
Bueno, a investigación, neste caso a Guardia Civil, nos traslada que se trata de un suicidio e, polo tanto, como sempre, cando se trata de un suicidio, pois non temos nada máis que comentar, basicamente por respeto ás familias. E unha parella de Ribeira denuncia na Comisaría da Policía Nacional un intento frustrado de agresión sexual nun garaxe subterráneo do centro urbano. O home e a muller accederon á planta -3 a retirar o seu vehículo e foi entón cando escoitaron os berros de auxilio da muller. Ao acudir na súa axuda observaron como un home tentaba introducila a forza nun rocho. Ao verse descuberto, o presunto agresor iniciou a fuxida e a pesar do intento da parella por alcanzalo, finalmente deuse a fuga. Posteriormente, tentaron trasladar a presunta víctima á comisaría para denunciar os feitos, pero a muller pediulles facer unha parada para acudir a dar aviso á súa familia e finalmente non regresou. Aínda así, as testemuñas desta presunta agresión decidiron poñer os feitos en coñecemento da policía, que practicou as correspondentes dilixencias e deu traslado á autoridade xudicial. Xunta e Concello de Pontevedra defenden o Pía de San Amaro ante as protestas dos veciños que se verán afectados polas expropiacións. Ambas institucións aseguran que se trata dun proxecto bo para a cidade e que se estudará cada caso de xeito individualizado. O Pía de San Amaro proxecta a construción de máis de 2.000 vivendas nesta zona, o 80% delas protexidas. A conselleira de Vivenda pide tranquilidade aos veciños afectados polas expropiacións para levar adiante o Pía de San Amaro. María Martínez sinalou que as cifras compensatorias que manexan non son as que lles van ofrecer. Manifestar tranquilidade, por suposto, dicir que esa valoración inicial non é a realizada pola Xunta de Galicia, senón pola consultora xudicataria de cada un dos tres proxectos de interese autonómico, que aínda non estamos nesa fase inicial do procedimento expropiatorio, estamos na fase de planeamento que, por suposto, calquera consulta poden realizala a Xunta de Galicia, o Instituto Galego de Vivenda e solo. En todo momento lle dixemos que será outorgada, se así o desexan, por suposto, unha vivenda de reemplazo. No marco deste Pía de San Amaro está prevista a construción de 2.010 vivendas, 80% protexidas. A conselleira recordou que se trata duns terreos marcados como urbanizables dende hai décadas no plantexamento urbanístico. Non estamos a facer unha locura, por así decirlo, senón todo o contrario, algo totalmente planificado en ámbitos que están sinalizados como urbanizable, é dicir, para desenvolver por un promotor, o que pasa que estamos facendo dende o público, dende a iniciativa pública, dende a comunidade autónoma, en vez de que sexan promotores que tiñan que ter desenvolvido ese planeamento. Estamos a falar de urbanizables que levan décadas nestes planeamentos que non se foron desenvolvendo. Nesta mesma liña se pronunciou o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores, defendeu o Pía, que asegurou é bo para a cidade. É un proxecto bo para Pontevedra porque se vai a urbanizar, vai haber espacios libres, vai haber zonas verdes, vai haber terreos para equipamentos necesarios no crecemento da cidade e, polo tanto, nós o único que queremos é que ninguén saia perxudicado por esa cuestión, pero o que non é certo é que de repente diga que non sabíamos nada, que non sabíamos nada. Si tú estabas vivindo nun terreno que era xa urbanizable e que o día de mañán se desenvolvería. Ademais destas máis de 2.000 vivendas contempladas no Pía, a Xunta ten en marcha outros 306 fogares de promoción pública en Pontevedra. Hoxe mesmo abriu o prazo de licitación para a construción do máis de medio cento de vivendas públicas no barrio de Valdecorvos, en Pontevedra. Para inscritos no rexistro de demandantes do Concello de Pontevedra. Agora mesmo temos 2.049 esta mesma mañá. Recordo que inscribirse no rexistro é moi sinxelo, simplemente non tes que ter unha vivenda en propiedade, como é lóxico, tes que residir no Concello de Pontevedra ou ben traballar neste Concello e, polo tanto, ter ganas de quedarte a vivir nel, e despois non pode superar un límite de ingresos que sabedes que temos incrementado para que máis galegos e máis galegas podan acceder a estas vivendas. Dende hoxe, as empresas interesadas poden presentar as súas ofertas ata o 12 de xuño. A Xunta destina a esta actuación un investimento de 10,6 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra abre ata o 28 de maio o prazo para solicitar os recursos do Vía Depo, novo plan provincial dotado con 8 millóns de euros para arranxar as estradas de titularidade municipal danadas polos temporais deste inverno. Está dirixido aos 59 concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. Eu aproveito aquí
para que todos os concellos beneficiarios aproveiten este investimento e que fagan as solicitudes xa, porque é unha realidade que o estado da rede viaria municipal está moi deteriorada e trátase de poñer solución canto antes para que os veciños poidan transitar por uns viais en óptimo estado. Cabe destacar que o Vía Depo non se poderá empregar para cofinanciar outros plans da Deputación e servirá para financiar a redacción de proxectos, dirección de obra ou adquisición de terreos. En liñas xerais, cada concello recibirá un mínimo de 50.000 euros e os recursos restantes repartiránse baixo criterios obxectivos de superficie, poboación e o número de entidades singulares. A axuda da Deputación servirá para financiar actuacións relacionadas coa mellora do trazado e o reforzo da estructura das vías, coa conservación do firme, coa estabilización de muros de contención que afecten a vías municipais, coa actuación en sistemas de drenaxe ou coa reparación de sendeiros e paseos de acceso a praias fluviais e marítimas. Destes 8 millóns de euros, 1,6 repartiránse entre os concellos da contorna de Pontevedra e máis d'1 millón de euros irán para os municipios do Salnés. O Concello de Ribeira inicia os trámites para a municipalización da Rúa do Porto en Aguiño. O obxectivo é proceder ao asfaltado e instalación de canalizacións nesta vía que dá acceso a numerosas vivendas e almacéns. O Concello de Ribeira avanza nos trámites para que a Rúa do Porto en Aguiño pase a ser de titularidade pública. Aínda que se trata dun vial que dá acceso a numerosas vivendas, almacéns e mesmo negocios, discorre por terreos privados. O Goberno iniciou o expediente administrativo para identificar os 13 propietarios cos que asinará os convenios de cesión de terreos. Dá entrada pois a moitísimas chabolas, a vivendas, a fincas. Pero o certo é que estamos nun terreo privado que, polo tanto, non é competencia municipal e no que nunca se pudo pois nin actuar, nin asfaltar, nin darlle os servicios básicos que calqueira pois rúa como esta de tanto tránsito demais merece. Hai que facer fincapé en que aquí atopamos pois un negocio, atopamos chabolas onde hai tránsito diario porque aquí se gardan moitas embarcacións das que saen ao mar pois cada día no Peirao de Aguiño e polo tanto hai un traballo feito de búsqueda de propietarios, de tema administrativo, de moito papeleo, como se di pois en termos da rúa, e que vimos pois de aprobar na Xunta de Goberno local esa dación de propietarios dos diferentes terreos que se atopan nesta rúa. Estamos falando neste caso pois de 13 propietarios que acceden a facer pois a cesión dos terreos para que este entorno, esta Rúa do Porto poida pasar a ter dominio público, esa titularidade municipal, unha vez que se fagan pois todos os trámites que hoxe comezamos con esta primeira inicio de expediente de cesión. Unha vez se proceda á escritura pública dos terreos, o Concello procederá ao asfaltado da vía que actualmente se atopa en terra, así como a instalación de canalizacións para dotar de servizos básicos a todas as parcelas da zona. Faremos pois ese proxecto para que a rúa poida pavimentarse, para que a rúa pois teña un acceso rodado xusto, fácil, cómodo, sobre todo, como digo, para todas as persoas que no día a día teñen que facer aquí parte do seu traballo. Tamén trataremos pois de que ese proxecto poida levar os servicios básicos a todas as parcelas e vivendas desta Rúa do Porto. Son prácticamente 150 metros nos que hai que actuar. A partir de hoxe, pois como digo, hoxe falando cos veciños, recollendo pois esas primeiras notificacións salidas da Xunta de Goberno da semana anterior, pois vamos a iniciar esos trámites para que os expedientes pasen a facerse pois como manda a administración, se fagan as cesións, se faga pois esa escritura pública dos terreos e a partir de aí pois tamén teñamos opción a facer pois ese proxecto xa de renovación da estrada como Dios manda. Seguimos en Ribeira. Lío Benegá levará ao vindeiro pleno unha moción a través da cal solicita a mellora da pavimentación e a seguridade viaria na avenida de Ferrol, unha das arterias principais de acceso á cidade. Os nacionalistas denuncian o mal estado do firme e a necesidade de levar a cabo o seu acondicionamento. Queremos empezar a facer esta iniciativa porque cando estábamos no goberno deixamos xa planificado e orzamentado a mellora nunha primeira fase, xa que esta é unha avenida moi longa, de máis dun kilómetro de largo e, por tanto, non se pode acometer a súa mellora de maneira integral nunha soa anualidade. Vemos que o estado do pavimento está moi deteriorado, as chuvias tamén deste inverno non contribuíron
a que a estrada mellorara a súa conservación e, por tanto, entendemos que é necesario acometer medidas que permitan renovar a súa pavimentación, sobre todo nos tramos máis degradados como no que nos atopamos, non, aquí nestas curvas da Nogueira. Os nacionalistas reclamanlle tamén ao Executivo seguir desenvolvendo un programa de actuacións de mantemento e de calmado de tráfico en toda a rede viaria do municipio, como se viña realizando na súa etapa a fronte da alcaldía, ao ser esta unha das demandas reiteradas dos veciños. Durante a miña etapa como alcalde de Ribeira tamén nos centramos no mantemento das estradas de todo o municipio, especialmente nas parroquias. Salientar que fixemos un reparto medianamente equitativo desas pavimentacións ao longo e ancho de todo o concello e chegamos a investir 1,5 millón de euros nesas renovacións viarias que permitiron gañar seguridade viaria, calmado de tráfico e, sobre todo, unhas pavimentacións que van a quedar renovadas por anos. Estamos falando, por exemplo, desa renovación da avenida Rodríguez Bautista que se acaba de acometer en Ribeira, a Castelao en Aguiño, a futura que se vai a acometer tamén en Corrubedo como é a avenida Buenos Aires, ou, por exemplo, pavimentacións que se van tamén a realizar en Palmeira, na Rúa da Agriña, en Castiñeiras xa se fixo a Revolta e Fonteseca, ou, por exemplo, en Carreira a renovación da pavimentación por diante da Capela da Guía. E agora marchamos ata Noia, ali o Concello dá por concluídas as obras de mellora de servizos na Albariza. A actuación realizouse por administración, cos propios medios do Concello, o que supuxo un importante aforro de custos para as arcas municipais. Tras varios meses de actuación, o Goberno noiés dá por rematadas as obras levadas a cabo na Albariza, que supuxeron unha mellora importante para este núcleo, coa instalación dunha rede separativa de saneamento, a subministración de auga potable e a conseguinte nova pavimentación dos firmes. Os traballos foron executados pola vía de administración, cos propios fondos municipais, o que permitiu un importante aforro para as arcas municipais. Rematamos a última fase desta obra da Albariza, que consisteu en facer o sistema de saneamento separativo entre a pluvial e a fecal. Este era un punto de vertido importante no río, polo tanto fixeronse unha obra por administración pública, a primeira que se fai dende fai 10 anos, e supuxo un aforro aproximado de 40.000 euros para as arcas municipais. Hoxe van a poñer o asfaltado ao longo de toda a aldea e vaise rematar esta obra que é moi importante para este núcleo. Dende o Concello destacaron a importancia desta actuación, na liña iniciada dende a súa chegada á alcaldía, e ir mellorando os servizos básicos no rural. E agora estamos en Boiro, o BNG demanda unha actuación integral no complexo deportivo de Vista Alegre, así como melloras urxentes no pabillón de Baliño, en Cabo de Cruz. A voceira da formación, Raquel Suárez, di recoller as queixas das persoas usuarias destas dúas instalacións. No caso de Vista Alegre, denuncian o mal estado dos campos de herba artificial. Segundo a nacionalista, a pesar de existir un proxecto para sustituir o céspede nun dos campos, a actuación é insuficiente e debería ir un paso máis alá, xa que precisa de outras obras igual de necesarias para garantir o bo funcionamento das mesmas. Suárez lembra ademais que as instalacións son empregadas por centos de nenos da Escola de Fútbol Municipal, así como por diferentes equipos e categorías, polo que resulta fundamental garantir a súa correcta conservación e mellora. No caso do polideportivo de Baliño, a nacionalista denuncia os problemas habituais de filtracións de auga que se dan na pista, así como a falta de iluminación no camiño de acceso, polo que pide a súa mellora. Unha volta da publicidade, entre outros asuntos, imos ir ao detalle da programación da Festa do Tinto do Salnés de Ribadumia. Xa estamos de volta aquí nas Novas, en Canal Rías Baixas. A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro visitou este xoves a Lonxa de Ribeira para coñecer 3 proxectos desenvolvidos nesta instalación con financiamento do GALB Ría de Arousa. Trátase da adquisición de equipamento que permitiu mellorar a operatividade desta lonxa e as condicións laborais dos traballadores.
Nos últimos anos, a Lonxa de Ribeira ten introducido importantes melloras grazas a proxectos promovidos por diferentes empresas no marco de financiamento dos GALP Ría de Arousa. Esta mañá, a directora xeral de Innovación Tecnolóxica chegouse ata Ribeira para coñecer de primeira man o positivo impacto destes proxectos. Xa chegámonos hoxe a Ribeira co fin de ver o impacto positivo que teñen os investimentos realizados aquí en a Lonxa de Ribeira pola Consellería do Mar no marco das estrategias do desenvolvemento local participativo, onde os grupos de acción local do sector pesqueiro, xa acompáñanos a xerente do grupo Ría de Arousa, pois actúan como verdadeiros motores dinamizadores do territorio a hora de captar investimento, porque hai que ter en conta que este programa pois nestes anos demostrou ser un verdadeiro catalizador de investimento privado pois nas distintas zonas territoriais. Dous dos proxectos foron promovidos pola firma Pescados Moncho, cun investimento total de preto de 83.000 euros. Consistiron na adquisición de equipamento para o procesado de peixe fresco, así como para a dosificación de xeo e salmoira. A automatización destes procesos supuxo un importante pulo para a produción en termos tanto de calidade como de cantidade, así como unha significativa mellora nas condicións dos traballadores. Víamos necesario ampliar a produción porque había pedidos para o peixe, entonces manualmente era imposible cubrir os pedidos, entonces ca maquinaria melloramos as condicións para o personal, é moito máis cómodo, a empresa creceu, axudou a crecer porque sacamos máis cantidad de kilos, ao final vivimos da calidad e dos kilos que saquemos, veo que foi unha boa cousa, metemos máis personal, houve que ampliar, porque cantos máis kilos fagas, máis personal necesitas, entonces todo é unha caea, bueno, encantados das inversións que se fixeron aí para as nosas empresas. A terceira das achegas destinouse á adquisición de 3 xeradores para a fabricación de xeo en escamas por parte de Lonxa de Ribeira SL. Antes dependíamos de xeo de fábricas exteriores, temos que cubrir a operativa 24 horas e a comodidade de ter unha planta propia na Lonxa pois provoca que se traballe en moitas mellores condicións. Tamén no marco desta achega adquiriuse equipamento para facilitar a descarga dos barcos e transporte á Lonxa. O IES número 1 de Ribeira vai desenvolver unha campaña de sensibilización contra o acoso escolar. A iniciativa presentada este xoves foi elaborada polo propio alumnado de primeiro da ESO co asesoramento do educador social Ramón Molina, contratado pola AMPA do centro educativo. Aproveitando a celebración o vindeiro 2 de maio como o Día Internacional contra a Violencia e o Acoso Escolar, o Instituto número 1 de Ribeira, co apoio da AMPA, bota a andar unha campaña de sensibilización contra o acoso escolar. A proposta presentada esta mañá conta coa implicación do alumnado de primeiro da ESO, do propio centro educativo, e xira ao redor da identificación de posibles situacións de conflito e así poder usar as ferramentas que ten ao seu alcance para previr ou minimizar os efectos negativos do acoso escolar. Para traballar nas aulas, a AMPA Caramecheiro contou co apoio e o asesoramento do educador social Ramón Molina. O programa busca traballar o que é unha promoción dunha convivencia positiva e pois se traballou dende a comprensión do conflicto e xeitos positivos e pacíficos de resolver os conflictos. Ese foi o primeiro bloque un pouco da intervención e o segundo bloque xa abordou especificamente a problemática do acoso escolar, identificación de protagonistas, situacións nas que se soen dar en torno ao acoso escolar, intentar buscar respostas ante posibles pensamentos de evitación ou falta de empatía ante a víctima, un pouco co obxectivo de sensibilizar, de darle ferramentas ao alumnado para como abordar posibles situacións que poidan ter conexión ca problemática do acoso escolar. Despois do traballo realizado polo alumnado en diversos obradoiros, o programa rematou cunha tarefa de aula dirixida a deseñar creatividades animadas para redes sociais, con lemas de sensibilización e concienciación para a convivencia e a prevención do acoso escolar, que tamén foron presentadas na xornada de hoxe. E 8 farmacias da comarca de Pontevedra xa forman parte da rede de puntos violeta posta en marcha pola subdelegación do Goberno e o Colexio de Farmacia. Son ao redor de 70 as boticas da provincia que se uniron a esta iniciativa que busca crear espazos seguros nestes establecementos para as víctimas de violencia machista.
Isto permite, digamos, distribuir polo territorio portas de entrada para mulleres que se sinten pois amenazadas ou que sinten que a súa integridade física ou psíquica pode estar en perigo. As farmacias son probablemente nesta comunidade autónoma xunto coas parroquias pois os digamos os puntos máis distribuídos polo territorio. Estamos falando, creo que 437 oficinas en toda a provincia. E, ademais, se é especialmente importante no seu conxunto, é moi importante, sobre todo, as farmacias nos concellos máis pequenos e no ámbito rural, porque é onde as mulleres, precisamente, pois teñen menos recursos pois de carácter social, de carácter de forzas e corpos de seguridade do Estado, pois para acudir de maneira inmediata. As farmacias estamos a pé de calle, entra moita xente por a porta, somos os primeiros referentes que ten a población. Debido a nosa formación, por preguntas que lle podemos facer aos nosos pacientes, cambios de actitude que podemos detectar, vemos posibles situacións de violencia de género. E unha vez que as detectamos, que podemos facer agora? Cales son os mecanismos ou os organismos a onde podemos derivar dunha forma segura? E de aí surxen estos encontros comarcal, para presentarnos e poñernos cara a todos os axentes intervinientes que se poden dar, que poden intervir nunha situación de violencia. Nestes puntos violetas, mulleres poden atopar información sobre os recursos policiais e asistenciais dispoñibles diante dunha situación de violencia sexual ou de xénero. Ademais, o subdelegado puxo en valor que as farmacias que se unen a esta rede fano de xeito totalmente altruista. En España hai actualmente unhas 6.000 oficinas de farmacia constituídas como punto violeta, pero esta iniciativa, que noutras comunidades desenvolveuse a nivel autonómico, non tiña chegado a Galicia. A provincia de Pontevedra, grazas á iniciativa do Colexio Provincial e a súa presidenta, e así a primeira en dar cumprimento ás previsións do convenio asinado en 2021 entre o Ministerio de Igualdade e o Consello Xeral de Colexios Oficiais de Farmacia de España. As letras galegas serán as principais protagonistas do Maio Cultural de Ribeira, que ofrecerá unha quincena de propostas para conmemorar o Mes das Letras. Ademais de literatura, integra este programa unha escolma de danza, música, arte e narración. A programación cultural do mes de maio en Ribeira xirará ao redor das letras galegas, con máis de 15 propostas deseñadas polos departamentos de Educación e Cultura para todos os públicos. Os actos centrais concentraránse na fin de semana das letras galegas. O sábado 16 terá lugar o Festival Taume entre folclores e o propio 17 de maio haberá espectáculos tanto na Praza da Porta do Sol de Ribeira como no Parque da Tasca e a Casa da Cultura de Aguiño. Esa gran festa das letras o día 16 a cargo de Taume. Eu tamén quero facer un agradecemento especial a todas o tecido asociativo e cultural que temos en Ribeira, que sempre aporta moitísimo, que sempre bota unha man en todas as actividades, pon a cultura, a arte, todo se ven facer a disposición de todos os veciños e veciñas de Ribeira. Este Entre Folclores vai a ser o sábado 16 de maio, ás 7 da tarde no Auditorio Municipal. Todas as actividades, salvo unha, son de balde, tamén é importante dicilo. E tamén ese día 17, pois, como comentaba a miña compañeira Nucha, pois teremos o Día das Letras dedicado a Begoña Camaño, un espectáculo de cantareiras, e tamén eu facía fincapé, e unha xornada a cargo da Asociación tamén Francisco Lorenzo Mariño, pois ao cal tamén lle agradecemos a súa colaboración. Os nenos ocuparán tamén un lugar moi destacado na programación, con contacontos, música e intercambio de experiencias educativas. Temos os sábados de conto, que teremos un á víspera do Día das Letras Galegas con Charo Pita, e despois teremos tamén o día 30, que por la rede de dinamización lingüística tamén teremos eses sábados, eses 2 sábados pola mañán, aquí no Lustre Rivas ás 12 da mañán. Tamén este mes comezaremos tamén cos tardes de conto, que se empezaremos na parroquia de Carreira, que como houve aí un parón de levar estas actividades ás parroquias, pero que comezaremos agora o día 23, comezaremos co tema este de levar as actividades tamén ás parroquias. E comezaremos, como digo, en Carreira,
e será o día 23 ás 6 da tarde, no Centro Social de Carreiro. Completan esta ampla oferta o espectáculo de danza Ben Querer de Fran Sieira, un monólogo de Carlos Blanco, o Bruón Fest, os concertos do Conservatorio Municipal e de Corais e actividades benéficas como o concerto en favor de Sogaps e a gala solidaria da Real e Ilustre Confradía da Dorna en colaboración con Mimarte. 23ª edición da Gala Anual da Fundación Galega contra o Narcotráfico, unha iniciativa que recoñece o labor de persoas e entidades contra esta lacra. A cita vai ser o vindeiro venres nun acto no que tamén se entregarán os premios do segundo certame de relatos xuvenís Contos do Camiño. A parte musical virá da man de Cantos da Terra. Co obxectivo de recoñecer e poñer en valor aquelas persoas ou entidades que loitan contra a droga, a Fundación Galega contra o Narcotráfico organiza unha nova edición da súa gala anual na que farán entrega das Nécoras de Ouro. Loita estritamente contra o narcotráfico, método legislativo, o tema da sensibilidade, e tamén o tema de reinserción, de axuda, o tema sanitario. Son tres canles tres epígrafes nos que intentamos sempre poñer cada ano o padroado da Fundación, pois esas pequenas nécoras de ouro de vida contra a lacra da morte. A gala, que acada xa a súa 23ª edición, celebrarase o vindeiro 8 de maio no Auditorio Municipal de Vilagarcía. Ademais das nécoras, entregaránse tamén os premios do segundo certame xuvenil de relato curto Contos do Camiño. Na parte musical, Cantos da Terra. Creemos que esa combinación de música sensibiliza a xente. Ponnos nunha tesitura ás veces de pobo, non? De facer, de alguna maneira, de humanizar o grupo social, de que nos pon nun contexto onde, mira, podémoslo pasar ben desta maneira tamén simple, non é necesario recurrir a outras cousas. A música empeza a sonar e sin darnos conta lévanos o pé, e lévanos as emocións, e lévanos a cantar, e ao mellor por aí descubrimos, non quero poñerme tan trascendental, pero ao mellor por ese camiño descubrimos tamén outra vía de entretemento. Dende a Fundación reivindican un día de celebración a pesar do contexto complicado que estamos a vivir na loita contra a droga. Esta gala ven nun momento especialmente delicado. Isto sucedía o ano pasado exactamente igual. Este ano pois volvemos a estar co problema de auténtica avalancha de drogas que estamos sufrindo, especialmente de cocaína, e que estamos a sufrir o asentamento de bandas estranxeiras que se chegan aquí a España, a Galicia en particular, para, coller a súa parte do mercado. Un escenario que pon en alerta a Fundación ante o posible incremento da violencia entre organizacións de fora e os narcos locais. Moito nos tememos que as diferencias non se van a resolver nunha mesa de negociación, senón se van dirimir coa violencia que caracteriza estas organizacións, e podemos ter un problema grave, xa estamos a telo, de violencia entre as organizacións, pero non somente entre elas, senón salto ás forzas de seguridade. E insisten na necesidade de que a loita contra o narcotráfico sexa unha prioridade máxima para as administracións. Precisamente por Ribadumia prepárase para a 53 festa do Tinto do Salnés. A cita será do 4 ao 7 de xuño, co viño e a gastronomía como principais ingredientes, pero cunha gran programación paralela con multitude de propostas musicais. A destacar, a visita dos festicultores, un concerto de Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia ou algunhas das principais orquestras do país. Os vindeiros días 8 e 9 de maio recolleranse os viños que se presentarán a concurso. O ano pasado rexistraronse máis dun 100 de aspirantes. Conta atrás para a festa do Tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas en Ribadumia. É a festa máis importante que se celebra no Concello de Ribadumia, son 53 edicións. O Tinto celebrarase do 4 ao 7 de xuño. Na parte festiva, Leti da Taberna como pregoeira e actuacións musicais destacadas cos festicultores, a mecánica, Antonio Barros coa agrupación musical de Ribadumia e grandes orquestras como Olympus, América de Vigo, Capitol ou Panorama. Ingredientes que complementan a exaltación dos viños e que supoñen un gran reclamo para os visitantes. É un evento que expón o Concello de Ribadumia máis alá do que pode ser a comarca e máis alá incluso da provincia, non? E cada día son máis visitantes de fora os que nos acompañen e os que falan máis pois de Ribadumia, os que falan máis de Barrontes. E coa vista posta nos días grandes, o 8 e 9 recolleranse xa os viños que irán ás precatas do concurso, que o ano pasado se presentaron máis dun 100. Deles, 12 irán á cata final, dos que sairán os 6 premiados. Logo, pois, haberá as catas finales e, pois, como sempre, o sábado 6 de xuño este ano,
pois, na comida de confraternidade será pois, un momento da cata final antes no palco e na comida a cata final e os premiados das diferentes categorías. Para o xantar agárdanse uns 900 comensais, todo un reto organizativo pro Concello xunto co resto dos actos masivos que se agardan durante a festa. Por iso, estás a traballar nun novo plan de seguridade. Cada ano tratamos de esforzarnos máis para que a seguridade sea un punto sempre de mellora e tamén vai haber esa instalación do punto violeta. A Festa do Tinto, como sempre, conta co apoio da Deputación e da Xunta. A Festa do Viño Tinto non é unha festa de como dicía o alcalde nin de Ribadumia nin do Salnés, non. 53 anos son, a verdade, unha festa que está totalmente consolidada en Galicia, ben xente de todos os lados a este gran evento. Un escaparate, eu creo que a nivel provincial seguro, pero estou seguro que a nivel nacional, no que, bueno, nese escaparate pois se pode observar, non? Todo o bo que ten Ribadumia e todo o bo que ten a comarca do Salnés, non? Ambas administracións, igual que o alcalde, amosáronse optimistas nos avances que se están a dar no proceso de legalización do tinto do Salnés. David Castro apuntou que non se tardará moito en ter novidades neste asunto. E outra cita na nosa axenda, Pontevedra collera o vindeiro 10 de maio a estrea de 4 pontes, unha proba de running que nace para dar resposta á alta demanda da poboación. O evento estructúrase en 3 distancias de 5, 10 e 15 kilómetros e destaca polo seu formato de gravel de running. Isto é, que o trazado non será puramente de asfalto nin un trail técnico. Agárdase a participación de 500 corredores. En esta proba de running pasamos por 4 pontes da nosa cidade que ten unha morea deles, sobre todo tamén pasamos por sitios que non son tan habituais en proba. Subimos a Monteporreiro e pasamos pola zona da UNED de Pontevedra, saímos da zona, imos pola zona de Illas Esculturas, moi a carón do río, e chamamos de gravel running porque non é unha proba de running ao uso, non é todo asfalto, non é un trail ao uso porque non é moi complexo técnicamente, pero utilizamos asfalto, utilizamos sendeiro, utilizamos camiño de grava, co que utilizamos unha variedade de terreo que fai que sexa unha proba diferente. E imos ir rematando por hoxe, tamén por esta semana, visitando a exposición Isaac Díaz Pardo, Luz e Compromiso, que acolle o edificio Casino de Noia. Trátase dunha mostra que pon en valor a figura dun dos grandes referentes da cultura galega, como foi Isaac Díaz Pardo. A través de paneis informativos, imos percorrendo a vida e a traxectoria deste poliédrico artista, fundador de Sargadelos, achegando unha visión completa do seu importante e inxente legado cultural e intelectual. A exposición estará aberta ata o vindeiro 5 de maio. Gocen da ponte festiva do Día do Traballo. Estaremos aquí de volta o vindeiro luns.